Siga Saúde convoca esta roda de prensa para denunciar a paralización da actividade da Dirección do Servizo Galego de Saúde desde o 26 de decembro, no que se convocaron as eleccións ao Parlamento de Galicia. Esta situación de parálise que afecta aos servizos centrais tamén afecta ao conxunto das áreas sanitarias que están á espera que se tomen decisións en aspectos importantes como garantir a continuidade asistencial durante este próximo verán. Para Siga Saúde, inconcebible que a estas alturas, despois do nomeamento do conselleiro de Sanidade hai 23 días, non teñamos convocada en tempo e forma ningunha reunión co conselleiro e que teña reunións de presentación do seu equipo no que participen asociacións ou colectivos e non se teñan en conta aos representantes legais das traballadoras e traballadores. Para Siga Saúde hai que tomar medidas urxentes e importante facelo en ámbitos como a atención primaria, desenvolvendo o plan de ordenación de recursos humanos en todos os aspectos que xa son coñecidos, na atención hospitalaria garantindo os ratios de profesionais necesarios para prestar esa asistencia sanitaria de calidade que é preciso prestar e para que os profesionais podan traballar en condicións dignas. É necesario que se tomen medidas importantes que as fundacións públicas de investigación sanitaria e que a medicina xenómica negociando un novo convenio colectivo para o personal laboral destas fundacións e que ademais se camiñe cara á conversión destos traballadores en persoal estatutario. É necesario tamén que a Consellería aposte por reforzar a estrutura da sanidade pública da área de Vigo para non estar en mans dunha empresa privada que ten un concerto singular como Ribera Povisa. Por todas estas razóns, consideramos que é necesario establecer vínculos de conexión cara a Consellería de Sanidade. É necesario denunciar que levamos xa 133 días de inacción desde que se disolveu o Parlamento e é necesario apostar pola sanidade pública. Sabemos o que hai que facer, Siga Saúde pon en riba da mesa prioridades claras, non temos que inventarnos nada, temos que apostar pola sanidade pública, temos que apostar polos seus e polas súas profesionais e o que lle pedimos á Consellería é que se sente a falar destes temas.